Un bo número de agricultores e gandeiros da comarca encheron hoxe o salón de actos da Casa Sindical chamados por unha charla do Sindicato Unións Agrarias arredor de varias das preocupacións de máis actualidade para o sector. As axudas da política agraria comunitaria xa están en marcha para esta campaña, que con escasas mudanzas con respecto á anterior no xeral, si marcan un punto de inflexión de cara ás reivindicacións para o deseño do futuro inmediato dunha nova PAC. Nos o que estamos a poñer en riba da mesa e cos nosos afiliados un problema que nos vai vir máis pronto que tarde e é que ante unha máis que posible recorte dos fondos destinados á agricultura e á ganadería en Europa, en España e sobre todo desde Galicia temos que poñer en riba da mesa uns criterios novos de reparto dos 5.000 millóns de euros que nos veñen todos os anos para as políticas agrarias en España, porque é única e exclusivamente competencia do goberno autonómico e porque non podemos, se hai menos dinheiro para repartir, é imposible seguirlo repartindo dos mesmos criterios. É dicir, non podemos premiar o que estamos premiando hasta ahora o latifundio do sur frente á actividade do norte, porque ten que haber un criterio que premie as actividades con agricultores a tempo parcial, porque ten que haber un criterio que premie aqueles xóvenes que se incorporaron ao rural e que agora están amenazados porque en algunhas explotacións, por exemplo, nas explotacións extensivas, o 40% das rentas ven única e exclusivamente do pago pola función medioambiental que fan os agricultores e os gandeiros. E non vai a ser posible repercutirlle o que cae á PAC, si cae, aos precios que vendemos que non dependen de nós. Polo tanto, nós queremos poñer e estamos a facer unha campaña en riba da mesa do goberno galego para que o poña en riba da mesa do Ministerio, que para o 2020 temos que cambiar os criterios de reparto da política agraria común en España. Isto depende directamente do goberno español. Isto depende directamente do goberno español. O goberno no ano 2015 o criterio que se tomou foi claramente para beneficiar os latifundios do sur e os cortijos do sur frente á actividade e ás explotacións do norte e agora, se é certo o caso que nos fan en España o goberno galego, temos que ser capaces de darlle a volta á tortilla.